Aquí, en outros tres hospitais da provincia, sometense a diálese os enfermos de ril. A Deputación colabora cunha chega de 5.000 euros para facilitar os desplazamentos de case 200 doentes que precisan deste tratamento. Somos unha Deputación, pues, intentamos ser social e estar xente, e para iso pois, pues, hai que estar onde están os problemas e os problemas pois, pues, neste caso de riñón pois, pues, son importantes na provincia afectan a un número de, importante de persoas Cada se conta que hai 30.000 persoas na provincia pois, pues, afectadas de, de enfermedade renal As necesidades deste de colectivo tratáronse nun encontro que mantiveron o presidente da Deputación e a alcaldesa de Lugo cos usuarios de Alcer, a Asociación para a Loita contra as Enfermidades Renais. Me gustaría felicitar a hacer por esos 36 anos de asociación prestando pois pues, axuda psicológica e prestando pois pues, axuda técnica tamén, pois pues, aquela persoa que de repente se ve pois pues, con unha afección que é eh, é de por vida, ademais. Al ser Lugo ten máis de 450 socios os que presta todo tipo de servizos. É importante lo que é o servicio de nutrición para o enfermo renal porque iso pode retrasar a evolución a chegar a unha diálisis e tamén damos o servicio de nutrición, tamén damos o servicio de psicología. Deputación e Concello de Lugo tamén colaboran con Alcer na organización da undécima jornada renal que se celebra este domingo no Pazo de San Marcos.